Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Imos coas nosas entrevistas habituais cos nosos representantes políticos no Concello de Santiago para analizar as últimas novidades que teñen que ver coa nosa cidade. E hoxe acompáñanos por parte do BNG como novidade a concelleira Goretti San Martín, que é a primeira vez que a temos aquí no preguntoiro. Goretti, benvida, moi boas. Pois moi boas, moitas grazas. Pois encantada de estar aquí. Pois para nós tamén un placer, e imos xa comezar a adentrarnos nos asuntos que nos ocupan estes últimos días. Un deses asuntos é a liquidación das contas de 2016, uns datos que nos daba a concelleira de Economía e Facenda María Rozas o venres pasado. Para quen non o teña moi claro, a liquidación das contas o que nos ven a dar ou a dar a coñecer son o grao de cumprimento dos orzamentos, neste caso, do ano pasado, do 2016. Antes de adentrarnos en detalles deses resultados, deses datos que nos explicaba a concelleira, quería preguntarlle por ese malestar que hai no BNG e un pouco en xeral en toda a oposición pola maneira na que se comunicaron esas contas. Nunha rolda de prensa, vostedes tardaron moito en coñecer polo miúdo cales eran eses datos. Contenos un pouquiño de onde ven ese malestar. Pois a verdade é que o malestar ven de que o venres, non, como ben acabas de dicir, a concelleira dá pois unha serie de datos seleccionados, onde selecciona e escolle unha serie de cuestións que se fan públicas e cando aínda os grupos todos da oposición do Concello non teñen acceso a eses datos, non? Solicitamos pois ter esa información xa para poder facer a nosa análise das contas. Resulta que se nos di que xa os van colgar de inmediato na página web, onde non luns estamos pois todo o tempo dicindo se eses datos están colgados ou non, e até, vamos, hoxe martes fixemos unha valoración diso sen ter aínda pois toda a documentación entregada. Dámonos conta, claro, que chove sobre mollado, non, como se diría, porque que estas contas tiñan que estar entregadas xa a data de maio, de finais de maio. Isto tiña que estar xa por lei, pero perfectamente entregado. Entón faise tarde, máis aínda por riba faise tarde e faise unha explicación moi parcial, sen ter todos os datos completos e sin darlos. Desde maneira procedimental, isto é incorrer unha vez máis, non, un problema gravísimo, que é a falta de transparencia, a falta de comunicación inmediata ao resto dos grupos dunha situación que finalmente ten que ser pública, ten que saberse coñecendo, non? Algo é o que se quere ocultar cando non se quere dar de maneira inmediata, non? Bueno, que como explicábamos ao principio, a liquidación das contas é a maneira que temos todos, tanto a oposición como os cidadáns, de ver que pasou con eses orzamentos do 2016. Hai unha frase que repite moito o seu compañeiro, Rubén Cela, o voceiro do BNG, que é iso de que o papel aguanta con todo, pero logo hai que ver a execución, que é o que vemos nestas contas, non? Así que pois ten a súa importancia coñecer esas datos. Pois sí, vaya se os ten. Xa dicíamos, claro, a respecto do que foi a execución do 2015, esa execución xa era moi baixa, desde o propio alcalde recoñeceu que era moi baixa dun 27%, e dicía que, claro, había unha parte que se correspondía aínda a un período xestionado polo Partido Popular, mais o caso é que agora, a primeira vez que hai un ano inteiro de goberno de Compostela Aberta, a execución é aínda pois moitísimo máis baixa. É dun 22%, que era o que nos dicía pois a concelleira, máis, ademais de ese 22%, se quitamos que de aí, desa execución, realmente hai unha cantidade importante, 1,5 millón que é por pagamento dunha sentenza judicial, realmente rebaixámonos a un 17% de execución. Iso significa que de cada, pois, 100 euros que había justamente para investir, realmente, pois, ao final, 83 quedan sen investir, con tantísimas necesidades, con tantas necesidades sociais que hai, pois, é un nivel de execución baixísimo, que dá conta de que non se está á altura do que esta cidade, este concello necesita, non? Bueno, xa entraba vostede neste dato. O dato principal, ou o titular un pouco que nos daba a concelleira María Rozas, era un 7,9 millóns de superávit, 7,7 se non contamos o auditorio e Incolsa, pero no remanente xa consolidado serían 7,9 millóns, uns cartos que agora habería que investir nalgúnha cuestión que está por ver. E falaban moi positivamente deste superávit por parte do goberno, pero vostedes non fan esa lectura tan positiva, non? De que haxa estes cartos agora, despois da liquidación desas contas. Realmente, claro, se un obxectivo do goberno, mellor debería dicir, igual o seu obxectivo é aforrar e ter os cartos aí metidos nun peto, para que? O problema é que non teñemos este superávit porque nos queiramos aforrar, temos ese superávit porque non se foi capaz de executar gasto que había previsto. Había gasto previsto para distintos tipos de actividades
actividades, para subvencións, para entidades, había un gastos en obras que finalmente non son capaces de executarse. Entón, claro, isto é, claro, botar as contas sempre os números, non? Como dicía, tamén teñen todas as interpretacións que se queira. Entón, Montoro está encantado moitas veces de presentar realidades de maneira distinta ás que non son. O que acontece con estes remanentes, con este superávit tan grande, é xustamente a falta de capacidade para xustamente executalo. Cando os proxectos estaban aí, as obras tiñan que facerse, e cando o que significa é que nun lugar, xa digo, con tantísimas necesidades, desde unha perspectiva social, con tantísimas necesidades, como todo o mundo sabe, en absolutamente o estado en que se encontra o conxunto do Concello, pois non ser capaces de executar 83 de cada 100 euros, non, que se xestionan, a verdade que é algo moi elevado, non? Volvendo a ese capítulo de investimentos do que falaba vostede anteriormente, falaban dese 22%, vostedes facendo os seus cálculos falan dun 17% de execución. Unha das desculpas ou das explicacións que daba o goberno desa baixa execución eran os fondos da EDUSI, que son uns fondos europeos, estaban previstos certos investimentos con eses fondos que de momento aínda non chegaron, e hai que dicir que nestes orzamentos actuais do 2017 tamén teñen gran importancia, hai unha parte importante que está supeditada a eses fondos da EDUSI. Non sei se a vostedes lles serve de explicación ou de desculpa. Pois non, porque a verdade é que os fondos da EDUSI representan unha cantidade tamén moi pequena dentro do orzamento, un 6%, é dicir que é certo que eses fondos da EDUSI chegan máis tarde e que se poden xestionar, pero que hai moitísimos outros investimentos. Para nós un apartado absolutamente fundamental que é o das subvencións a entidades, non? Todo ese fondo de subvencións a entidades ao final queda sin executar pois un 60 e pico %, non? É unha cantidade enorme de entidades, de asociacións que teñen interese por facer cousas, por facer accións e que quedan aí sen realizar. Daquela, xa digo, que pode haber algún apartado especial que pode facer, pois pode servir, non? Pois para dicir, neste punto concreto non puido realizarse, mas no seu conxunto o que temos é algo, bueno, que ten que ver coa ineficacia realmente do que está a acontecer. Ten que ver un pouco tamén con problemas estruturais, tamén decían, non? En algún caso tamén se poñían como desculpas, pero claro, os problemas estruturais entón abordémolos, entón fagamos pois unha serie de reformas necesarias nalgúns dos ámbitos do Concello para que iso poida ter solución. Se non o facemos e continuamos así, a verdade é que, eu xa digo, se escandalizaba no seu momento o alcalde dun 27% de execución, agora estamos pois nun 17%, a verdade é que isto, o ritmo que leva é terrible, e eu penso que a maioría da xente que se dá conta, non, de que aquí hai diñeiro, non? Que parece que este tema sóbranos diñeiro, non é que nos sobra diñeiro, fáltanos xustamente ese diñeiro para poder levar a cabo esas obras do cotián, esa axuda necesaria ás entidades no máis elemental, no día a día. Sen embargo, que si nos destacaban dende o goberno eran 2 puntos positivos dentro de todos eses datos, que era a redución da débeda, unha reducción importante, maior que noutros anos, que noutros orzamentos, e tamén o gran investimento que se fixo neste caso no capítulo de obras de mantemento, podemos dicir, pois todo o que se fixo para tapar fochancas e algunhas obras en centros pertencentes ao Concello, como centros educativos. Non sei se vostedes tamén o ven tan positivo. A ver, só faltaría que non se fixese, non, algo que era o mínimo do mantemento. Fixose tarde, non, arrastras, con problemas, pero ao final acabouse realizando algunha desa obra. No tema da débeda, a ver, a débeda é obrigado, non? Se temos unha débeda, pois hai as cuestións mínimas de que hai que acometer ese tipo de cuestións. Eu xa digo que o problema grande, eu penso que aí o que aparecen son intentos de ocultar xustamente o grave problema de xestión que hai detrás para conseguir que pois non queden pois eso, millóns de euros, non, sin executar finalmente nunha sociedade onde hai pois moitísimas, absolutamente moitísimas necesidades. Daquela que nun momento determinado se puidesen acometer algunhas obras, algúns investimentos, claro, pois por suposto, porque senón diríamos que o Concello estaría absolutamente paralizado, non? Pero é certo que o nivel de execución non pode estar nun 17%. Isto é unha cuestión que eu penso que o conxunto de veciños e de veciñas de Santiago de Compostela
entenden perfectamente. É como se eu teño, pois, eso, na casa que me están caendo xustamente as pingueiras e tal, e digo, non, pero que teño aquí este caixón e aquí vou metendo xustamente todos os días 100 euros, pero estou esperando a ver se a casa por onde rebenta, non? Isto non pode ser, eu creo que isto necesitaría, desde logo, unha reflexión profunda por parte do goberno. En definitiva, despois de todos estes puntos que levamos tocado sobre a liquidación desas contas do 2016, como definiría esa execución dos orzamentos en xeral? Cal é a visión, a valoración que teñen vostedes dende o BNG do que se fixo durante ese ano por parte de Compostela? A verdade é que é moi preocupante, ao final unha liquidación que nos deixa pois, un pouco a pel de galiña, como dicindo que vai a acontecer, non, nos próximo tempo na cidade, sobre todo se iso non completamos pois, cunha pseudo remodelación do goberno onde non se ve que iso vai a significar unha mudanza, non? Coa necesidade, nos, con tanta preocupación que poñemos en riba da mesa, necesidade de que se paren a reflexionar o goberno e que decida realmente facer eses cambios estruturais absolutamente necesarios para que collamos outro ritmo. Se isto siga acontecendo así no ano próximo, isto é unha absoluta debacle. Que o que máis lle preocupa ao veciño e a veciña é toda esa acción diaria, non, que a xente ten que poder levar a cabo e non que o Concello estea paralizado. Non? Agora imos falar desa remodelación do goberno, pero queríalle preguntar precisamente que agardan destes orzamentos actuais do 2017, xa estamos a metade do ano, quedan poucos meses, quedan 2 anos de mandato de Compostela Aberta, así que non sei un pouco que expectativas teñen por parte do BNG, do que poida pasar a partir de agora. A ver, como se sabe, nos no seu momento demos un voto de confianza, tanto a este goberno como a través justamente de facilitar a aprobación dos orzamentos, entendendo que era o mellor para a cidade, entendendo que era o mellor para a xente e, lóxicamente, temos que ser moi exixentes en que eses orzamentos se desenvolvan, en que eses orzamentos se cumpran, en que todo o que hai ali, como ben comentabas ti, pois o portavoz municipal Rubén Cela insiste moitas veces, non, que unha cousa é chegar a acordos e outra cousa é despois vixiar o grau de cumprimento deses acordos. Nos o que imos ser, porque estamos preocupados despois de ver esta liquidación, despois de ver estes datos, despois de ver que non hai unha remodelación de goberno a fondo, nos o que imos observar todo é con moitísimo seguimento no día ao día e intentando pois, deixar claro e dicir públicamente, como decimos nesto, como tanta cantidade de cousas, non, que é necesario realmente abordar estas cuestións e é necesario unha viraxe total, un cambio de rumbo, é necesario ir por outras liñas. Así que a liquidación en xeral, preocupación realmente, preocupación grande, preocupación fonda e chamamento á reflexión e ao cambio. Bueno, pois o certo é que o venres pasado tamén coñecíamos eses cambios no goberno que xa viña anunciando dende hai tempo o alcalde, xerou bastante expectación a ver que ia pasar, e vostede falaba agora de pseudo remodelación, porque a verdade non foron cambios tan profundos, foi un pouco cambiar algunhas competencias ou un traspaso de certas competencias entre algúns concelleiros, e logo tamén destaca o cese da xefa do Servizo de Licenzas e Urbanismo, que falaremos despois tamén, pero en principio estes cambios de competencias que se deron, pois por poñer un exemplo, a Marta Lois quitaronlle a competencia de mercados que pasa a ser de Noa Morales, a Jorge Duarte tamén lle sacan algunha das súas funcións que asume Rafael Peña, e o alcalde tamén se liberou de algunha das súas responsabilidades. Como valoran finalmente estes cambios? Como dicía, que non son cambios profundos. Pois desde esa perspectiva, non, isto parece un pouco, podería ser unha carreira de relevos, non? Eu até de agora non levei este ámbito de traballo, levei estas áreas e agora pasochas a ti e podemos dentro dun ano volverlas a pasar a outra persoa, pero o problema non está finalmente na persoa, senón en facer unha lectura clara alrededor do coñecemento da cidade. Ás veces parece que hai pois descoñecemento da cidade. Se hai áreas en que se funcionaba mal, se hai áreas realmente en que parece, non, que o cambio indica que aí non se estaba traballando suficientemente ben, necesitamos un cambio máis grande, necesitamos un cambio máis profundo, non simplemente un cambio de relevo de cromos para dicir, bueno, agora toca a ti, non, levar isto, non, que pode ser pois difícil de xestionar. Nós, desde logo, esperábamos que nunha remodelación do goberno para facela ben exixiría facer reformas en profundidade dentro da casa, para que, pois, tanto departamentos importantísimos como pode ser, pois, todo de intervención, como pode ser todo do urbanismo, realmente elementos onde
onde é difícil traballar e xestionar de maneira rápida, sabemos, pois esa lentitude enorme que hai no Concello, onde todo iso estivese enriba da mesa, e onde estivese enriba da mesa, que é o que ás veces nos falta, é cal é o modelo de cidade, cara a onde queremos ir, que é o que queremos facer, porque moitas veces parece que é a golpe un pouco, pois, eso do que vai surdindo no día a día, do que vai pasando. Entón, para nós é máis importante que a quen lle dou mercados, que a quen lle dou esta competencia, dicir, que liñas imos seguir estratégicas para xustamente que isto mellore. Así que neste caso está claro que é unha remodelación de goberno que nos defrauda, que non pensamos que vai a significar pois ese cambio, como decía eu, absolutamente necesario, ese revulsivo, esa cuestión que todo o mundo dice de a ver se nos poñemos as pilas dunha vez e a ver se isto comeza a funcionar de outra maneira, que eu creo que é o que di a xente, é o que lle escoito o persoal e dicir, bueno, isto sigue estando moi lento, moi parado, non cando se van a executar as cousas de maneira rápida, cando imos ver unha solución a tantos problemas que temos. Non? E que vostedes dende o BNG falaban de que perdeu o alcalde unha oportunidade de remodelar realmente o goberno. Eu preguntolle se vostedes vían a idea con normalidade despois de 2 anos, un vai tendo máis experiencia, vai vendo un pouco máis como funcionan as cousas. Era normal que se quixera pois, facer certos axustes ou cambiar algunhas cousas? Sí, a ver, eu creo que está lóxico, non? Cando chegas despois de 2 anos e tal, que ti fagas unha revisión, que cousas están funcionando ben, que cousas non están funcionando, mesmo sabemos, non? Que con problemas nalgúnas áreas, é normal pararse, pero, claro, o tema é, se te paras, defines que é o que queres facer e logo buscas, non? Quen poden ser as persoas para facelo, e sobre todo se iso vai acompañado con algo que nesta casa vai moi desacompasado, que é o funcionariado e o persoal técnico por un lado e o persoal político por outro, e hai que buscar as sinerxias entre uns e outros, porque senón podemos ter ideas magníficas que non se dan executado ou podemos ter ideas tan caóticas que é imposible que se executen. Entón, o importante era que houvese unha reflexión de profundidade de cara a onde queremos ir, que modelo de concello queremos, en que cuestión sí que temos que apostar con fondura, e ese é o tema que, desde logo, non se produciu. Unha remodelación de goberno sempre pode ser pois, iso, un revulsivo, un volver a recomezar e reilusionar, porque ás veces tamén pois, desgasta o ir facendo, mas eu creo que detrás disto xa se ve, non vexo que haxa ilusión, non vexo que haxa entusiasmo, non vexo que haxa ganas de decir imos cambiar aquilo que fixemos mal, e tamén necesaria autocrítica, non? Que parece que falta, pois recoñecer neste apartado non o estamos facendo ben, como agora debería ser, non? Eu creo que agora sobre o que é a liquidación e tal debería ser facer, non? Que estamos facendo mal, non? Temos que cambiar. Eu creo que iso é o primeiro co que se debería de sair, non? A humildade en política é importante. Falábamos antes de Berta Rosón, foi cesada dese cargo de xefa do Servizo de Licenzas e Urbanismo. Non sei se para vostedes ten algunha importancia claves, que significa ese cese? Bueno, para nós o importante xa sería, ao final, o que acaba sempre significando é que te fixas e pensas que con un cambio dunha persoa non podes solucionar uns problemas que xa dicía que son problemas pois moitísimo máis fortes, moitísimo máis grandes, de absolutamente o conxunto. O que hai que mirar é o persoal no seu conxunto, se non hai áreas que están con moi pouca xente para leválas a cabo e que son importantísimas, se hai outras áreas que están pois sobre representadas, e o que hai que facer é decidir pois ir aos problemas de raíz, non pensar realmente que por solucionar pois unha cuestión moi particular non se pode levar. Tamén había un compromiso, non, de que non houvese pois eso, xefaturas de áreas, de que non se trouxese xente de fora, así que aquí tamén está pairando un pouco pois un incumprimento de algún dos acordos que había, dos compromisos que había por parte de Compostela Aberta. Non? En definitiva, Goretti, despois desta reflexión sobre esta cuestión que acaba vostede de facer, non sei se no BNG tiñan claro onde había que facer eses cambios. Se o goberno lle pregunta a vostedes que temos que cambiar, vostedes tiñan no claro que era o que había que cambiar? Desde logo, eu creo que nós temos unha idea moi clara tamén da cidade que queremos, de cal é o modelo que queremos e en que áreas e en que elementos habería que reforzar e non, mas como é evidente, pois nestes momentos non somos o goberno, non somos nós quen temos que tomar esas decisións. Agora, penso que non se oculta a ninguén o coñecemento profundo non, que temos, tanto sobre o funcionamento do Concello, como estando sempre en riba das nosas propostas e intentando que en todos aqueles temas que son fundamentais
fundamentais para a cidade, que son fundamentais para o conxunto da poboación, en que o BNG sempre estivo aí ao lado, sempre ofrecendo alternativas en positivos. Así que, por suposto, que nós que as temos, e por suposto que saben, porque moitas veces, nisto e noutras cuestións, estivemos dando no pleno esas propostas, esas alternativas, dedúcense da cantidade de propostas que nós aí presentamos. Mesmo, pois, para temas do máis diverso, non? Mesmo dicindo, pois, un dos problemas deste Concello é non ter unha planificación a respecto de cando temos que renovar os contratos, cando teñen que sair as concesións, non? Un dos problemas máis graves que temos sempre en riba da mesa. Pois quédame nada, un minutiño, pero pregúntolle de maneira breve precisamente por ese tema das contratacións, porque temos outra vez o problema cos comedores escolares, coa contratación dese servizo, veñen de rematar as clases e aínda non se iniciou o proceso de adxudicación do servizo de comedores escolares para o vindeiro curso, e xa creo que todos os que nos están vendo saben, porque temos falado moito deste tema, todos os problemas que veu acarreando os cursos pasados. Que opinión lle merece esta situación? Pois a verdade é que é unha situación terrible para as familias, terribles para as AMPAs, para o conxunto da comunidade educativa, de incerteza, é algo que ademais que estaba anunciado, que ben se vía que ia ser. Nos nos explicamos como sabendo con tantísima anterioridade que isto xa pasou e que non podía volver a pasar, que probablemente en setembro esteamos falando da mesma situación. Non entendemos tampouco que non se dialogue cas AMPAs, que non se dialogue coa comunidade educativa e que se sabía, non? Porque ás veces esperar por outra administración, xa sabemos que cada unha ten os seus ritmos, non? Pois en vez de esperar por outra administración, poñámonos o orzamento necesario e poñamos a andar as cousas, porque creo que a comunidade educativa, as nais e os pais desta cidade, deste Concello, non merecen, non, que un ano máis parece que estar vendo vai nos acontecer o mesmo. Creo que isto non é o que merecemos e espero, non sei, espero, pero vendo os prazos que se ven, vexo desde logo prácticamente imposible que en setembro este tema funcione con normalidade. Veremos, en setembro falaremos. Pois haberá que ver que pasa e agora sí, xa damos por rematada a entrevista a Goretti. Moitísimas grazas por acompañarnos aquí no Preguntoiro. Graciñas. E a vostedes tamén, como sempre, graciñas por acompañarnos unha vez máis na nosa entrevista. Volvemos mañá con outro Preguntoiro.